O presidente da Deputación, Luís Menor, acompañado pola deputada de Política Social, Patricia Torres, e polo director da Área de Benestar, José Juan Cerdeira, manteve un encontro de traballo con representantes do medio cento de entidades sociais. Luís Menor quixo plantexarlle ao terceiro sector o deseño conxunto dun plan provincial de economía dos coidados para 2026 e avanzou que no segundo semestre deste ano iniciarase un proceso de reunións técnicas de traballo con todas as entidades que así o desexen para comezar co deseño deste plan provincial, incorporando as súas aportacións e ideas para mellorar a coordinación cos servizos municipais de toda a provincia. Este plan visibilizará, recoñecerá e coordinará, cofinanciará e valorará o traballo que supón coidar dos demais, recalcando que a economía dos coidados aglutina o conxunto de actividades, recursos e estratexias orientadas a garantir o benestar, que en distintos momentos da súa vida precisan apoio para desenvolver actividades esenciais do seu día a día. O segundo dos motivos polo que se fixou a reunión de traballo foi para informar sobre a aprobación en Xunta de Goberno das bases reguladoras e convocatoria das axudas a entidades sociais para este ano. Tal e como avanzou Menor, este ano os fondos increméntanse nun 15%, alcanzando os 350.000 euros para dúas liñas de axudas, para proxectos sociais e para actividades culturais e recreativas. Precisamente, unha das novidades avanzadas por parte do director da Área de Benestar, José Juan Cerdeira, na reunión desta mañá, foi a incorporación experimental de María, a primeira asistente por intelixencia artificial, que terá como función respostar durante as 24 horas do día a calquera dúbida sobre estas convocatorias de axudas. En función das opinións das asociacións e dos resultados desta xente IA, a Área de Benestar podería incorporar máis axentes IA a outros programas.